Atención a isto, as mariscadoras de Camariñas quedan fora das axudas da Xunta. Si, fora. E que lles ofrecen? Deixar de traballar, ir ao paro e pechar. Estas son as solucións que lle dá o Partido Popular. Levamos anos advertindo de que temos menos marisco, de que temos máis problemas, de que temos cero solucións reais. Desde 2014 a produción cae e a Xunta que fai? Mira para outro lado. Noutras zonas hai apoio directamente, en Camariñas, abandono. Non é unha crisis puntual, é unha decisión política, é ausencia total de planificación, é desinterese, é deixar morrer un sector enteiro, é deixar morrer a nosa ría e deixar morrer a nosa vila. A pregunta, esta é a Galicia que quere o PP? Nós desde o BNG de partida propoñemos un plan de regeneración da ría, axudas directas ás nosas mariscadoras e incorporaras a un plan de acción para recuperar os nosos bancos marisqueiros. Isto ten que cambiar.